Música bailamos, é tempo de ser feliz. Agora non se proíben as apertas. Soy un home que xa empeza a festa. Só quero ir na llama. Non sinto. El jueves 28 de septiembre de 1994 haciendo escape motor. Hoxe estamos todos aquí. Número 4 desta segunda temporada, séptima xa tempo, como sempre con don David López en la cinta de la derecha, regulando los volúmenes de la emisión. Buenas noches, don David. Muy buenas, muy buenas. Estamos Hoy en chico este- Racing se quedó dormido. Sí, hoy te han ganado la pole, macho. Sí, pero ¿por qué? Ah, sí, ¿por qué? Problemas con el agua. Ah, la próxima vez no ten jabones tanto. Pista. Hoy le ganó. Ah, Martita. Martiña. Ay, Martita, que también estaba ahí. Bueno, vamos a saludar ya a Martita, que es la que nos permite salir al aire. Doña Marta Gómez, técnico residente de Escape Motor. Buenas noches. Hola. Ya non soy becaria. Ay, perdón, bueno, ve, va. Buenas noches, buenos días y buenas tardes. Para los que nos escuchen a distintas horas. Me han ascendido. Me han ascendido. Dice que te se escucha muy bajo, pero se escucha un poquito desde aquí. ¿A quién? ¿A quién? No, para los que ¿A quién se escucha bajo? Le sigo un poco. Bueno, hay que saludar a los oyentes de Radio 15, la app 3 Comercial, y, como no, los oyentes de Radio Siberia, la radio comunitaria de Vitoria-Gasteiz, que también nos sintonizan, y allí se escuchan en 93.8 FM y en siberiafm.com. Un abrazo, como siempre, para María Quilate y Roquiño por su canción Que nos deixen ir, que nos deixen ir, e se non nos entenden que nos. Bueno, hai que recordaros que los lunes se publica el suplemento Tu Motor en Ideal Gallego, en que máis? En Diario Gallego, Deporte, Deporte, Diario de Bergantiños, Diario de Ferrol, el Diario de Ferrol y de Rosa. Y de Rosa, efectivamente. Este suplemento que veis aquí se publica los Mira lunes. que chupa cámara, eh. Macho, esto es el Blanch y el Barreiro, anda que nos dan últimamente, eh. Pero bueno, se lo merecen, que están corriendo ahí el Mundial Junior. Bueno, pues este lunes, ellos en portada, bueno, dos páginas más, o sea, tres páginas vaya. Después hablan de los motores estos de Yamaha, de Speedway Náutica, que por cierto, un saludo para Flori y para Martín Landeira, que salen aquí en esta foto, que están ahí ahora dándole a los motores náuticos, eh. Así Bueno, que ellos el tema del motor les mola. Les mola, sí. Las pilas no, pero No, pero el motor sí, efectivamente. Bueno, pues una exposición que hubo de Yamaha ahí en el Parrote. Y ¿qué más pusieron por aquí? Hombre, Iván Ares, que no tuvo mucha suerte en Villa de Llanes, pero bueno. cuartos de final. Hablan de los vehículos eléctricos más baratos en el 2025. Esperemos, más le vale, porque si no, mal vamos. Y página contraportada, bueno, pues ya ves ahí los puntos de recarga públicos que van de mal en peor. Y ahí está esto, como siempre, ocupando la contraportada. Muchas gracias a Alberto Torres y un saludo muy fuerte para ti. Marta, tenemos momento bache. Métenos. Sí, por qué? ¿Qué le pasa? ¿Cómo tenemos? Estamos a estar de todo aquí tienen volumen, o sea que deberían de escucharnos bien, ¿eh? Arreglad esos sonidos, dice Motor Gallego aquí, porque Mario Ríos, ay Mario Ríos. Con eco, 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 con eco, eco, eco. Dale, súbele un poquito el volumen ahí al amplificador ese y ya verás cómo mejora un poquito. Bueno, me metes ahí sintonía de momento bache, que siempre me gusta empezar el momento bache con esa sintonía para... Te vende el arcén buscando tu infracción. Pa' indignarte luego una multa del copón. Parece que no están, pero en la oscuridad te sorprenderán por tu gran velocidad. Haga frío, solo caiga nieve, con cuidado se ocultarán. Y ya cuando menos te lo esperes, te empapelarán. Guardia Civil, la patrulla ya está aquí, te han dado el alto para estar aquí. Guardia Civil, ahora te van a crujir, 300 euros, páguemelos. Es que Marta está a lo suyo, hoy tiene compañía, está ahí Leti y tiene compañía y está ahí de cháchara y de vez en cuando pues nos atiende. Ah, que no, dice que no, ¿no? Tengo ¿Qué? por una oreja los cascos de la FM. Sí. Que va con retardo. Sí, sí. Grita un poquito más que yo no te oigo. Y en la otra, los cascos de lo que decís. Vale, entonces estás a due mano, ¿no? Eso es. Vale, vale, perfecto. El Facebook no lo puedo atender. Vale. Si no, ponle unos a Leti que nos diga si se escucha bien. Es que no tengo. Bueno, momento bache, vamos porque tengo aquí dos fresquitos que Solo. Sí, bueno, sí, dos fresquitos de hoy, bueno. además, de esta tarde. En la avenida Arteixo, según bajas del Palacio de la Ópera, hay un paso de peatones y un semáforo. Ahí justo tenemos uno en la margen izquierda. Y un poquito más adelante, que hay otro semáforo, llegando ya a Juan Flores, a la altura de la parada de taxis. ¿Te gusta? El cargo, pues, apúntatelos. Y en la calle en Río de Quintas, allí en el Portazgo, ese bache que comentamos hace ya un mes, que está marcado en fluorescente, de momento solo sigue marcado en fluorescente, no lo han reparado. Se va a caducar la pintura y todavía está el asfalto sin echar. Y continúan las obras en la rotonda, la famosa rotonda de Guisa. Resulta que tiene un proyecto para 34 meses. 34 meses para hacer una rotonda. Y lo curioso es que la licitó el Ministerio de Transportes, no la demarcación de carreteras en Galicia que dirige don Ángel González del Río. Lo que me estuve informando hoy de la demarcación de carreteras y la Dirección General de Carreteras, tiene varios organismos. Hay su Dirección General de Proyectos y Obras, su Dirección de Conservación y Activos, su Dirección General de Coordinación. Y entre todos estos no son capaces de pintar con una plantilla de estas que confunden a pistola. No va con la maquinita que está pintando el borde. Es todo novo. Y una carretilla de esas. Sí, muy cachondo. Bueno, avanzan las obras del túnel de Solimar. Curiosamente, mira, para el túnel de Solimar en Perillo, 28 meses de plazo. Y para hacer la rotonda en Guísamo, 34 meses. Llegará el tiempo. Claro, claro. Conocéis la rotonda? Bueno, antes de nada, porque me enrollé con los baches. Os voy a presentar a la gente que tenemos aquí en el estudio. A un lado, ¿a qué lado de la pantalla están? Al lado izquierdo, ¿no? Bueno, vosotros lo veis al derecho. Don Iván Picallo, moi buenas noches. Buenas noches. Piloto de slalom. Bueno, piloto no, volantista. Ah, bueno, volantista, vale, sí, me gusta el Piloto nombre es el que cobra. Vale, esa definición no la sabía yo. Y por otro lado tenemos en el otro lado del ring a don Moisés Porriños, buenas noches. ¿Tú eres volantista ou piloto de...? Sí, volantista, que por ahora non cobro. Tampouco. Pagas, non? Sí, é bastante. Vale. E tú corres con un? Seat Marbella. Participo, correr córrese o que se pode. Ah, participa, vale, perfectamente. Ben, pois nada, este era o momento mache que teníamos para comentaros. Marta, tenemos aí una cuñita de esas que nos gusta tanto escuchar, porque va, hai que dar un poquito de publicidad al programa, ¿no? Sí, ponnos esa cuña aquí. ¿Te gusta el motor? Todos los jueves a las 23 horas en el 103.4 de la FM. Tu programa Escape Motor. Dale, muy bien. Bueno, vamos con Iván Picallo porque es el vencedor del slalom de As Somozas, que fue el pasado fin de semana. Sí, efectivamente. El slalom de momento lo hacen en un día solo, ¿no? Sí, bueno, hubo unha época que o facían en 2 días. Pero pa un slalom dá pa tanto. En 2014 se chegou a facer en 2 días, sábado e domingo. Cantas pasadas facías? Non sei, que ese ano aínda non corría, pero sí que se levara ese sistema de facelo en 2 días. Solo foi ese ano, eh? Ah, vale. O sea Pero que facíanse pruebas dobles, que o que era. Porque eu sóname en Fene de algún ano de que se corrían, había dúas listas de inscritos incluso, por exemplo, para o sábado había unha lista de inscritos e para o domingo outra. Sí, algo así Ah, había. vale, o sea, como Era unha cousa así. Claro, fas De feito puntuaban os 2 días, o sea, un día era unha clasificación E outro día outra. E ese día eran puntos de campeonato xa. E o siguiente día a outra clasificación e según como quedara sumabas dunha maneira ou doutra. O sea, facer como dúas carreiras nun fin de semana. Sí. En vez de cambiar de circuito. Bueno, canto tempo levas correndo? Participando desde o 2016. Vamos ter que cambiar os conceptos. Sí, a ver. Algunha gincana que era antes, 2014, pode ser, non me acordo, 12 ou 13, exactamente non sei a fecha, cun Ford Sierra. Un Ford Sierra. E ahora corres con un Citroën Saxo. Un cambio Sí, a ver, radical. Me parece que foron a gincana ou dúas as que fixeron. Cando se podían facer. Das últimas que se facían, vamos. Claro. Que eso, a ver, o da gincana está moi ben porque realmente tampouco que era nun sitio máis pode ser a antesala dos slalom, ao mellor. Sí, a ver, Nacerían por aí. Sí, antes era o que había, económico, a ver, pa empezar estaba ben, non pedían carné, non pedían nada, de feito eu non tiña nin carné. A ver, era Ah, non tiñas carné? No, era maior de edad, pero non tiña aínda o carné. Xa. E onde foi esa gincana, eh? En As Pontes. Ah, en As Pontes, bueno, tamén. De feito, donde é o circuito ahora. Eu Donde está ahora o circuito de karting? Efectivamente. Se chegou a facer enfrente, e eu a que participei era no propio circuito. Me parece que fora unha ou dúas. E mira, ahora co saxo este canto tempo levas? Desde 2016. 16. O sea que xa son 4, 3, casi 7 anos. Sí, a ver, na pandemia estuvo parado, bueno, no 19 fixen tres slalom e desmonteino todo outra vez pa, bueno, facer aí unhas pequenas melloras que saliron a cabo o ano pasado, que foi cando acabei. Vale, para o slalom, que preparación lle fas ao coche? Pois o meu xa non conta. O meu xa non conta. O meu se foi de madre, de eso debería estar un pouco máis restringido, xa sempre o comentamos, eu sempre o suelo comentar, haberá xente que diga que estou loco, porque realmente o meu é o lado contrario. Sí. Eu en 2017 empecé cun coche prácticamente de serie, de que suene así que diga a xente que ao mellor non é. Era unha amortiguación de calle, o único que era un motor 8 válvulas, igual que o de ahora, pero bueno, o de ahora está un pouco vitaminado. Hasta tiña, mira, era o motor que traía o coche con 280.000 km, o único que tiña era unha caixa con un grupo corto e un autoblocante. Empecé en Asturias primeiro co coche totalmente de serie, no 16, sin autoblocante ni nada, pa probar, dixen eu, se non se me dá ben isto, sabes? Claro, que vou gastar cartos eu nesto? Va, pois mira, pois, se me dera ben a temporada, me parece que acabara a final de ano quinto do campeonato, fixera un tercer puesto no tercer slalom xa, no primeiro quedara sexto, no segundo octavo, no. siguiente fora terceiro, no siguiente rompera a caixa, abandonáramos, no siguiente quedara sexto, e quedara quinto do campeonato final. No 17 me propuxen adecentalo un pouco e mecánicamente estaba igual, excepto habíamos cambiado a amortiguación de diante porque estaba un pouco pocha xa. Fixen o campeonato de Galicia combinado co de Asturias. Carai. Sin parar. Sí, un fin de sí, de feito a aventura máis grande foi correr o domingo, o sea, o sábado o slalom de Moeche e o domingo ir pa Oviedo. A correr en Asturias? Sí. Madre mía. Foi a Sí, non lle deron tempo a enfriar, eh. Foi a aventura máis grande. Que pasa? Alí é máis económico o slalom, valen coches totalmente de calle, como valen ahora aquí na agrupación 1. Pero alí hasta, o sea, calquer coche BMW, coches, calquer coche, vamos, vales te co teu coche de calle, te pos o casco, os guantes e podes participar no slalom. E encima a inscripción máis económica. Efectivamente, me parece que ronda ahora os 45 ou 50 euros. Nada, macho. Regalado. Restringido en rodas de calle ou semi-slicks con homologación pa calle, o sea, é low cost de todo. Claro, efectivamente. Combinamos así un pouco o campeonato, co de aquí e co de aló, e ao final o de alí acabei terceiro e no de Galicia acabara quinto no 2017. E xa foi cando aí xa se me cruzou o cable. Colliche ritmo e dixeches, vaya. E dixen, nada, eu hai que evolucionar. No 2018 foi cando ao primer slalom estrenaba o motor caixa, sí, o motor e a caixa e a electrónica, faltaba má amortiguación aínda pa ese slalom e foi como estrenei, era un cambio radical de non ter nada a... Home, é que mi madriña, vaya cambio, porque a ver, realmente, o sea, non pensas en pasar a rallies ou fixeches algún rally? Sí, fixen no 2018, recién montado todo, fixera un par de slalom, me parece que foran, e o siguiente xa era o rally de Narón, e era o rally da casa, había que facelo, e tamén un pouco a trancas e barrancas, xuntas os cartos como podes, e con catro rodas e pouco máis, alá vamos po rally, coa idea de pasalo ben e tal. Sí. Coa mala suerte de que o primer tramo neutralizado, xa pasamos por el, tal, e o segundo tramo era Ferreira, e na, un pouco antes de chegar aos bares rompeu un palier e nada. E paraches nos bares. No, seguín, porque aí levo unha pequena trampa, o autoblocante que teño no coche é un autoblocante bastante bravo, de feito este ano rompeu un palier no slalom das Pontes na manga, e o coche se leva andando polos seus propios medios, a ver, non podes continuar ao ritmo que tal. Ao mismo ritmo, claro. Pero bueno, sí, acabei o tramo a modo, e empezamos en a ver si nos daba tempo e tal, pero botamos números alí e non nos daba tempo co plazo pa, o sea, Pa entrar. máis de 15 minutos e estábamos fora, entonces decidimos abandonar. Vale, e sigues nos slalom. Realmente, a ver, eu cando vexo as imaxes, parece divertido. Sí, a ver, a min é divertido en todos os aspectos, porque eu, a ver, dis ti, joder, vas coa presión de intentar ganar e tal. Eu vou a pasalo ben, intentar facelo o mellor posible dentro do que poido si gano, gano, e si non gano, pois mira, ganei un día entre amigos de risas e pasalo ben, sabes? Está claro que cando te sintes competitivo, o teu coche é competitivo, si non ganas estás frustrado, dicir, joder, cago en Dios, sei que o coche vale pa ganar. Coche, claro, é culpa miña, ¿no? Efectivamente. Vamos a ver, ti ahora mismo estás de primeiro na clasificación. Sí, ahora mismo estamos de primeiro. Uf, está bastante de cara. Non. No, a ver, no, hai que competir hasta o final, non? Efectivamente, está bastante de cara, pero bueno, a ver, está o rabo todo de toro. Sí. Por eso. Cuántas probas te quedan? Quedan dúas. Pero bueno, na que, o sea, das dúas que quedan, nunha delas, o sea, na primeira que vén, que é a Laracha, non botei números exactamente, está sin actualizar o tema da puntuación, pero bueno, eu son bastante friki e sei o que puntúa cada un. De feito, moita xente me ven preguntar a min como van as puntuacións. Non sei exactamente si son 16 ou 17 puntos ou 15, non exactamente, pero bueno, me parece que son 16 puntos os que lle quitei neste slalom a Trevín, encima dos 46 que lle levaba. El xa ten o descarte, eu non. Ah, ti te podes descartar unha carreira. Claro, son 9, me parece, se descarta unha, que eso cambiou este ano. O ano pasado se descartaban dúas, a partir de 6 descartábanse dúas. Ah. E agora este ano cambiou o reglamento e se descarta unha. De feito, eu a principios de ano pensaba que se descartaban dúas. Eso que había leído o reglamento así por encima, porque sempre leo o reglamento tanto. Cando si vou facer un slalom, un rally ou tal, me gusta, oye, buscar a ver. Estar informado. Sí, a ver si hai algún pero pa poder ir por aí. Está ben, está ben. E es obligado que teñas que descartar uno ou... Sí, no, é obligado, hai que o sea, descartar un ou descartas o peor resultado. Xa, bueno, sí, pero claro. bueno, me refiero. Sí, es sí. obligado a descartar un. Se descarta unha final de ano. Sí. O curioso é que, por exemplo, ti tes un Saxo, tracción dianteira, e Trevi, por exemplo, vai nun BMW, tracción traseira. Competides igual. O sea, aquí non hai diferencia Claro, nin potencia, nin... Sí que hai diferencias. El, competimos pola general. Sí. Pero el ten a súa agrupación, que é a 4, que é a de traseras. Eu teño a miña agrupación, que agora é a 2. Hubo uns anos que había a agrupación 6, que era pa coches estilo, bueno, vamos deixalo en que o meu coche é medio prototipo, por si tiña cristales de policarbonato, algunha peza en fibra pa aligerar peso ou cousas así, había esa agrupación. Que eso a quitaron no 18, me parece, non? Ou no, no creo 19. que no 19, me parece. Xa deixaron de facer a agrupación 6 ahora é pa eléctricos en principio. Bueno, ese Luis, tema, puedes ir, eh? Ese tema non vamos a tocar. Puede ir Luis a los eléctricos, pois hai algún. No, de feito aínda falamos algo este ano así do tema que non, eu non lle vexo salida. Non sei quen ten ao mellor 50 ou 60 mil euros para gastar nun Tesla para ir a un slalom. Sí. Non. Porque con la Partner no te da para No, con a Partner no, non chega. E aínda encima, a ver, ponte que si hai un par de pirulos no slalom, eu tiña ganas de ver como o facían co eléctrico. Sí. Sabes, ao mellor, por exemplo, o outro día Somozas, que era bastante estreito e todo eso, me gustaría ver hasta que punto. Despois outra cousa que fago hincapié, como se nos pasou pola cabeza incluir es coches eléctricos en slalom, sí, cando por desgracia non evolucionamos nada e siguen sendo coches competitivos no slalom coches de hai 20 e 30 anos. Sí, efectivamente. Porque claro, cantos anos ten o teu coche? O meu coche é do 98, fai 25 anos, pero é que tamén está Pablo Castro coa X, cando vén Fran tamén é unha X, o ano pasado foi Souto cun 205, sí. Está o BMW de Trevín, sí. O sea, estamos falando que son coches anteriores ao 2000 ou 2000 e pouco. Sí. Sabes, como moito pode haber ao mellor un 206 ou un C2 facendo aí algún slalom cando viñan ou tal, estando aí. Pero é que... Pero, claro, pero son, a ver, como son coches máis pequenos, para ese tipo de competición terá máis ventaxas. Sí, pero por exemplo tamén hai os Suzukis que deixaron de correr a Copa. Ah, sí, claro. Sabes? Esto, mira, se falara o falara eu con Fran Abalo, que decía que fai anos con un coche que viña de correr nacional, un Saxo do Trofeo. Sí. Era un coche básico de todo, pois collíalo pa facer 4 rallies aquí e 4 slalom, era un coche puntero. Por que non se fai, por exemplo, cos Suzukis vellos que saliron da Suzuki, que tal, por que non se proba ou non se chegou a probar? Non son tan competitivos como os coches de hai 20 anos ou eso de 20 e pico, 30 anos, ou o que está pasando? Hai que darlle unha volta a isto. Entonces non entendo como se chegou a meter o de eléctrico. Sí, bueno, igual que eu quero meter no karting, por desgracia, creo que había 4 apuntados. Nada máis, o sea, non sei se ao final se chegaron a facer as carreiras. Yo no le veo. Las cosas como son. Yo el eléctrico no le veo. A ver, como queren meter a calzador, incluso pa vendelos e todo, pois hai que darlle algo de publicidade, pero bueno. Eu o que creo tamén é que falta, ao ser unha tecnoloxía nova, tamén falta infraestructura ao redor dela. Claro. Porque é moi fácil, eles, por exemplo, tes calquer problema ou estás falto de gasolina, nunca problema, sí. Vas ali un momento a resolver onde seña e vas por ela. Fáltanche 2 kilovatios onde vas por eles. Claro. Que lle vas a dicir No, a solución sería, en vez de levar garrafas de gasolina, hai que levar unhas bicicletas cun uns alternadores sí, un alí generador, pa que e generar corriente. E ter xente alí. Boa idea esa, A los eh? espectadores, los Claro, espectadores, señores, subides as bicicletas aí e en vez de cobrar entrada. Claro. ¿Qué entrada trae? Claro. Normal ou de bicicleta. Le toca la bicicleta. Bueno, que tal ves as organizacións dos slalom? Buah, pois este ano ben, a ver, o ano pasado hubo aí un pequeno slalom que era un pouco especial, que foi o da Moeiro, me parece, en Ourense. Ourense. Que era unha organización, bueno, estuvo un pouco desastre todo en sí. A ver, o slalom despois era rápido, o sea, máis ben era un tramo espectáculo, non era basado en slalom, home. Hubo unha zona que eu chegaba a cortar cuarta, home, non sei exactamente, pero son uns 130 e algo quilómetros, casi 140. Para ser un slalom. Claro, a recta era larga. Sí, era bastante rápido. A ver, había o tema das portas, o zigzag e eso, pero eran bastante rápidos, casi prácticamente me parece que se daba ou en segunda a fondo ou casi en tercera os daba. Era o único e tal, este ano bastante ben todos. Ademais, cada vez, eu que vexo que cada vez hai máis, este ano, agora, o próximo é o de Laracha, que xa iban a facer o ano pasado en Arteixo, ao final creo que tuveron problemas co concello. Sí, había uns problemas alí de permisos ou algo así. Sí. Que eso organiza, bueno, non sei exactamente a escudería que é. Sí, é unha escudería de aquí de Arteixo. Arteixo Motorsport. Arteixo Motorsport. Sí, que está Diego Ponte, que corría fai anos cunha X en slalom, e ten feito algo de rallies tamén. Aínda estuvo outro día en Somozas alí polo slalom. Ah, vendo, tomando recortes. Sí, tomando nota, e, bueno, falando cos que íbamos ir, os que non, bueno, levo o ambiente das carreiras de cerca, bueno. Ti vas a ir, claro. Del Sí. campeonato, ¿cuál es el que más te gusta, el circuito que más te gusta? O el trazado que más te gusta? É que aí está complicado, aí está complicado. Eu non fora a Monterroso hasta este ano, fun o ano pasado, pero nun Saso 1100, que non tiña o meu listo. A ver, estaba ben, era bastante rápido, pero eu sempre me decanto, aínda que suene mal, polo da casa, por Moeche, porque ten, pa min é moi completo, ten cambios de ritmo, ten zona rápida, ten unhas costas que non ves onde está o obstáculo, é bastante complicado, pero sempre dixen que era un slalom que me gustaba moito. Vale, ese es el que más te gusta. ¿Y el circuito, el recorrido que menos te gusta? ¿Y qué dirías? Bueno, este lo descarto. Pois esto, miren, aínda falaba o outro día que falei con Sergio Pena, que xa corría anterior, o sea, xa ganou un par de veces o campeonato, tal, aínda falamos outro día por WhatsApp, tal, que dixo, va, a ver cando volve el e tal, que decía de volver. Pois dixo, va, nos rápidos vamos a estar aí outra vez. Dixen, joder, pois a ver se botamos un pique e tal. Nos lentos, dixen, guai, eu ahora mismo non sei o que me gusta máis. Eu ahora estou parece que estou no mellor momento, por dicilo así, e o tomo tanto me dá que seña rápido que lento. A ver, ao mellor me gusta un máis que outro, pero dos que levo feitos hasta ahora non hai ningún que diga, pois non me gusta. É unha curiosidade, por exemplo, este das Somozas ou de Moeche repiten, non? O sea, varían o circuito dun ano pa outro. Porque aquí, claro, aquí non hai, non é como de Carcaroz que o circuito sempre é o mismo. Aquí eles poden variar, aparte non hai, digamos, hai que poñer estes obstáculos ou campeonato, non hai un reglamento que diga teñen que haber, ten que haber estos obstáculos. Sí, a ver, o reglamento non che di exactamente como tes que facer o circuito, pero hai unhas distancias mínimas e máximas entre conos. Ah, vale. É igual que na meta o garaxe, que son catro conos, bueno, son cinco conos realmente, son catro conos que delimitan o garaxe e un quinto que está ao final, que non podes sobrepasar, e máis tes que meter o coche totalmente nos catro conos. O sea, aparcado. Ten que estar, efectivamente, dentro dos catro conos. Se non penalizas, e, bueno, eso tamén ten unhas medidas. A ver, hai algún slalom que os ten máis grandes, outros máis pequenos. Creemos que todos dentro do límite legal. E despois eso, eles te delimitan distancias máximas e mínimas por exemplo nas portas, no que son os zigzag, pois hai eso, hai que nos xunta máis, que nos xunta menos, pa pasar máis rápido ou máis lento, pero bueno, sempre dentro dos metros que lles permiten, en teoría. Moeche, con respecto ao ano pasado, creo que estaba igual. Suelen facer eso, 2, 3 anos igual, máis ou menos. Cambian. E despois ao mellor lle cambian algo. Estaban, outro día aínda comentaban que lle van cambiar algo po ano. Están mirando a ver si lle cambian algunha cousa. Somozas con respecto ao ano pasado, que era a primeira vez, este ano probaron outra cousa, outro diseño. Efectivamente, quitaron aí un cono que se daba a volta tres veces cada vez que se iba a el, en un cruce que había, este ano quitárono se pasaba por alí, bueno, había un pequeno obstáculo que te paralizaba un pouco, pero non había que facer. Aquí chegas ao ano seguinte e coño, ahora cambiaron isto, hai tandas para Sí, ti antes de que son as competicións? Claro, ti tes dúas, bueno, ahora por reglamento está meten o sea, no reglamento unha, non hai unha de entrenos. Están siguen deixando facer dúas. Eu aínda comentamos isto, que é preferible facer dúas, unha libre e outra de entrenos oficial, por si un se equivoca, non sales coa presión de salir á manga oficial habendo feito o circuito mal. Claro, porque aquí tes que memorizar, aquí non hai copiloto que che vaya cantando. Claro, a ver, eu mira, Seña novo ou non, por exemplo, Somozas cambiaron algo respecto ao ano pasado, e Rianxo tamén o cambiaron. A Rianxo dinlle unha volta, me parece. Vas a pé, e só, Ah, fas como os de Fórmula 1, van recollendo. Claro, eles móñenche o circuito ao mellor media hora antes ou unha hora antes, está montado. Sí. Por semana ou cando poñen o reglamento do slalom sale o plano. O plano. Entón, bueno, pues, o visualizas e se queres o memorizas, pero bueno, o mellor é memorizalo in situ alí. Claro, vendo. E nada, a ver, eu suelo darlles unha pasada, así andando, unha ou dúas, suelo ir eu, si vou acompañado, suelo ir calao. Ah. Non me gusta nin que me falen nin nada, sabes? Vou no visualizando e vou pensando, pois aquí paso en segunda, aquí en primeira, aquí vou intentar pasar por aquí, por alí e tal. Como que o gravo na cabeza. Sí. E pois salgo a manga de entrenos á primeira e volvo gravalo na cabeza, pero desde dentro do coche. E pois digo, bueno, pois aquí ahora un pouco máis, aquí un pouco menos. Na siguiente probo, con todo isto suelo facer con rodas un pouquiño máis vellas ou gastadas. Ah, bueno, claro, non montas as mismas. E despois pas oficiales, pois ou si vexo que tal, monto unhas rodas máis frescas e ou todo ou nada. Por exemplo, en Somoza estaba aí con Pablo Castro en entrenos, e salín á primeira e dixen, bueno, Pablo non é meu rival sí. no campeonato, é Trevín. Trevín había tido un pequeno golpe pola mañá contra un bordillo na segunda de entrenos, e axudámoslle alí a arreglar o coche. Ostras. Nada, Compañerismo. Salimos a primeira manga a facer un tempo. Queríamos saber onde estaba el, onde estábamos nós, estaba a 2 segundos. Dixen, bueno, aínda falei con el antes de salir, que dixen, eu espero que non me fagas a de Moeche, que Moeche estaba a 3 segundos. Meteu un hachazo moi grande. O sea, gardou, non? Sí, el saleu con todo, eu salín con todo, eu penalicei, el non, me ganou por un segundo, unhas décimas, ou non me acordo, unha cousa así. Bueno, estamos hablando con Iván Picayo, vencedor del slalom de As Somozas e ahora mismo líder do campeonato. Sí, ahora mismo, a ver, espero que hasta o final. Esperemos que acabe o campeonato así, ¿eh? Sí, a ver. Aquí hai premios en metálico? Este ano no, o ano pasado sí. O ano pasado que non o corrín completo, que corrín as dúas primeiras pruebas cun Saxo 1100, que o meu estaba desmontado. De feito, bueno, que ten bastante salida o rollo do 1100. Eu era por probar como era, e non tiña o meu listo, e ten seu aquel. Si o meu coche exige, eso exige un pouco máis. E lo digo eu á xente que está competindo aí na Copa esa 1100, sí, que si queren estar arriba entre a xente que está no top, eso dos primeiros, segundo, terceiro, que seña, tal, hai que ir entre o límite de ir derrapando e ser fino. Tes que buscar o límite do coche, o sea, ese coche non corre, non tes potencia, non tes nada, entón tes que buscar o límite, pero sin derrapar. Sí, sin derrapar, claro. Controlar. É moi complicado, exige moito. E non dudar, claro. No meu ao mellor si levantas un pouco e volves a acelerar co que corre, sale, sí, claro, non tes problema. Claro, porque además, bueno, teño aquí os resultados en debutantes, foi a victoria para Damián Pera. Aquí, bueno, na nota de prensa pon o seu chamativo BMW, que ten de especial? Que non vi fotos deste. É verde, non sei, a ver, Ah, vale. bueno, a ver, tamén corre bastante ben, me parece. Sí. A ver. Sí. O que pasa é que aí tamén lle a ver si dan un hincapié po ano, porque el, por exemplo, salen debutantes con ese coche. Oye, é debutante, lógico. É o primer ano É debutante porque é a primeira temporada que está facendo, eh? Efectivamente. Entón aí ou miran de facer unhas categorías ou algo tamén, pois, por exemplo, hai a Copa Iniciación que é a 1100, que eso quere, a ver si o basamos pa xente que empeza, o sea, pa que debuta tamén. E que ahora na Copa 1100 hai un nivel tamén que é que si eses que corren na Copa 1100 se pasasen a coches como o que ten Iván ou pode ter Trevín, estarían con eles ou incluso ou por ganando. encima. Sí. Porque ahora hai tantos tan axustados no slalom que... Pero bueno, sigue o que comentaba el antes, e axudaron a reparar a Trevín, sigue habendo moi bon, moito compañerismo e levándose ben. O sea que é interesante eso de que sea o teu contrincante e que estés axudando a arreglar o coche. Sí, a ver, facemos a asistencia xuntos, comemos, montamos alí un picnic xuntos, e se hai que ir tomar algo despois xuntos, tamén vamos tomar algo. Hai tortilla, como temos aquí tortilla? Ou? Ah, pois outro día había tortilla, había empanada. De onde é Xoia? De Portomar, en a Palencia. Ah, el que tiene el Muerto contador. mal. El que tiene el contador tortillas. ¿Y cómo va? Non me fijé en qué número era, hombre. Non me fijé en qué número era. Bueno, hombre, tenemos que nombrar a la primera clasificada. Hai un trofeo femenino, que foi Lidia del Río. Esta debe ser, esta tamén é debutante. Debe ser. Creo que sí. Creo que sí, que empezou Pero este bueno, ano. hai un trofeo femenino. En históricos, el primer puesto foi para Antonio Amor con 14:30. E como vai? Sí, e quedou Quedou cuarto. bastante arriba. No, cuarto, no, cuarto Trevín, quinto ou sexto da general quedou. Sí. Bueno, vamos a tener que hablar un pouco con Moisés, porque Moisés te vino aquí a hablar de su Marbella. Pero antes de nada, tenemos que dar una triste noticia, porque el lunes fallecía repentinamente Ángel Pérez Alonso, más conocido como Gilillo, hermano del piloto Jorge Pérez Alonso, y a la vez era su copiloto. Tenía 44 años. Desde aquí un fuerte abrazo para Jorge, y me ha encantado el precioso homenaje que publicaron los amigos de HPM Competición. Un abrazo para Jorge Pérez, y fue una noticia de esas que nunca nos gustan dar, pero que vamos a hacer, son cosas de la vida. Bueno, os voy a dar el calendario antes de entrar con Moisés, porque si no después no me da tiempo, y con Moisés, no sé Ya le están dando caña. ¿A quién? A Moisés. ¿Ya le están dando caña a Moisés? No, pero é que vimos de De qué? Vimos aí de dun dos coches que vai salir mañán. Ah, sí, un que iba a vir hoxe ao programa. Sí, ese mismo. Xa. E de feito estaba ahora pendiente que según antes Moisés, mañán acelera cos dous pés. Os dous pés. Bruno Lago, Sí. ¿no? Ai, Bruno Lago, sí. Acelera, Bruno, acelera. Bueno, calendario que tenemos para el fin de semana. Campeonato de España de autocross en el circuito municipal PAC de la Serra en Mollerussa, Lérida. Hai 93 pilotos inscritos. Andará por aí Sergio Bello, Sergio Bastón, Sergio Suárez, moito Sergio. Miguel Gayoso tamén. E en Junior Carcross, por exemplo, pues estará Diego Rodríguez, estará Diego García, Luis Quintana, Daniel Gayoso y todos esos pilotos muy, muy, muy gallegos. Tenemos el cuarto Eco Rally en Bilbao Petronor. Tenemos bueno, están ahora en Adventure Galicia Rally en A Estrada. Sí, señor, está corriendo unas zonas muy chulas. Hasta el sábado. Están subiendo unas fotos y unas... Guapas, guapas, guapas. Es valedero para europeo de todoterreno de enduro. Tenemos la primera concentración de clásicos en Ancares, en coches y motos, en Baralla, el sábado día 30, donde está la concentración de clásicos Ancares. Reunión del Club Cosworth España en Cantabria, en el circuito de la Roca. Pero bueno, efectivamente. Tenemos el Rally Rías Altas de Históricos, sábado y domingo, que organiza el Club Rally Rías Altas. Aquí Entra. Viernes, es verdad, viernes y sábado, que domingo, puse yo. Viernes y sábado. Joder. Porque vai ao TC nocturno. Ya, sí, efectivamente, que igual acaba, sí. Vale, tenemos Superbike en Portimao, hay MotoGP en Japón, en Motegi, a las 5 de la mañana Moto 3, a las 10:15 Moto 2 y a las 8 MotoGP. Hay un track day en A Magdalena, el sábado 30, hace días que está completo ya. La gente que iba a darle prisa a los coches. Mas hai en Braga, abre, no? En Braga, Tantas ou algo deso. A ver, bueno. Vespa Fava de clásicos en Lourenzá, el sábado con motos y el domingo coches. Hai la quinta concentración motera en Ribeira, que organiza el motoclub Os Reventapistóns, desde el viernes a las 7, con caña de bienvenida na playa de Coroso. Hai la primeira xuntanza moteira do Porco Espeto, debajo del puente de Rande, en Cabanas, el domingo 1 de octubre. Te voy a decir una cosa. Ración de porco, patacas e pementos, bebida, postre, café, 15 euros. Bah, un regalo. Pero aún falta aí eventos, eh? Sí, que máis? Sí, é raro. El domingo hai unha salida. Que haiga porco. Verdad? Sí. Aí falta un evento el ¿Cuál, domingo. cuál? ¿Qué hay el domingo? Ah, hombre, el domingo, claro, coño, no caía yo. Tenemos la ruta motera dos británicos. Ah, bueno. Sí, que nos vamos a comer allá a la zona de la. Bueno, don Moisés. Don Moisés, don Moisés, don Moisés. El Rally de Rías Altas de históricos. ¿Pero tu coche es histórico? Os anos ten. ¿Es histórico ou es una historia? Das dúas cousas. De las dos cosas. Sospechosamente, este rally está listo, aparcado no garaxe. Ay, te iba a No me lo puedo no creer. puede ser, no puede ser. No me lo puedo creer. O sea, Jueves, coche listo para mañana. Pa No. verificar el viernes y todo preparado, sin Sí, problema. sí. Jueves 11:30 de la noche tiene que estar el coche todavía en el elevador. Esto es noticia, 23:38. Hay otros que no están aquí. Creo que sí, eh? ¿Qué? Creo que sí, porque Que ya de acaban. feito, cando antes de entrar en Habemos frenos. Progresa adecuadamente. Ay, bueno. Ese del que estamos hablando es el Mercedes 300 de Fran Rey, ¿eh? Bueno, y el tuyo preparado, Seat Marbella, ¿cuántos años dijiste que tenía? 20? Este é do... A ficha fía do coche é do 88, me parece, pero o meu coche é do 93. Antigo, o sea, a primeira matriculación é do 98. Do 93. Bueno, ¿a quen levas de copiloto? Levo a David Peña, que é un rapaz de Lugo, que foi aí unha gestión que me fixo Diego Vallejo, que lle teño que agradecer. Allí antes de Narón, bueno, lle escribín e, oye, que necesito copi pa Narón. Bueno, mandoume este rapaz e a verdad estou moi contento e Faino ben. Sí, e leva 50 e pico de carreira, me parece que leva. E nada, vai polos seus goles. Falta o piloto. Te dá Falta mucha, piloto, te dá mucha falta caña, piloto. te dá mucha caña. No, aí non nos levando ben. Bueno, bueno. Bueno, aparte de volantista, dijiste antes, ¿no? Sí, cobrando todo. Bueno, tramo reconocido. Sí, domingo. Inda que aquí é libre, que hai moita xente que lle choca. O sea, es madrugador, eh? Sí. Es pa memorizar, como hacía Iván. Nada, fomos o domingo dar, suelen dar moitos campeonatos polos pasados, así en notas e para repasar, e tamén por non xogar bastante, así que non hai que raspar. Mira, hai tramo nocturno, non? Sí, contamos de que as segundas pasadas do primer tramo seguramente que non seña noite de Coruña, pero despois en Paderne sí que os primeiros ao mellor non, pero a nós sí que xa nos ha de coller a noite. Allá estaré yo, en Paderne. ¿Quién habla? Aplaudiendo. Ah, sí. ¿Vas a estar tú? Sí. Pues me llevas contigo. Sí. Vale. Oye, pero de espectadora, llevas ¿eh? la carpa. Bueno. Sí. Habrá que ponerla, ¿no? Por algún lado. Que se vea. Pero voy a aplaudir a todos. Mira, del primero al último. Efectivamente. Tramo nocturno, ¿qué iluminación llevas tú? ¿Llevas de esas parrillas de LED o llevas Eso creo los cuneteros? Un pouco de revuelo, por decirlo así. Eu, bueno, o Marbella meu leva é un dos que se corría antes a Copa Recalvi, todas a que hubo. Sí. E conservo a parte da parrilla e los cuneteros originales, Ah, que é qué pouco bonito, conservo. qué bonito. E bueno, son a iluminación é, o sea, as bombillas son normales. Sí. O diferente que hai para este rally, que hai algunha xente que creo que estaba un pouco desconocida deso, ao ser un rally históricos, oblíganche, permítenche levar parrilla e cuneteros, pero que señan da época do coche. Non se poden emplear como ahora se emplean barras LED e Sí, esas barras todas sí, de LED sí, que poñen sí. diante. Ti podes montar unha parrilla de fibra con bombillas LED, pero os focos teñen que ser focos e ten que ser Ah, bueno, claro. Conservar a estética do vídeo. Son históricos, claro. Claro, bien, bien, eso me gusta. Eso dá moita luz, pouca? Eso, se está ben regulada a parrilla, chega de sobra. Sí, sin problema. Sí. Eu para arriba vai haber unha zona que terei que apagala, pero Por? Por qué? Porque non podo o coche, hai aí unha subida en Paderne cerca do final, Sí, a subida a Belouzás, Sí. É crítica. Bastante crítica, crítica, sí. É moi crítica. Sí. O sea que entonces aí vas cos faros de serie, Sí, os H4, no, eran H4. Sí. Eso era, no, era casquillo europeo, aínda nin H4. Buah! Eso vese... O sea, bombilla redonda. Sí, vese menos que unha vela. Sí. Tes mejor sacar la linterna pola Sí. Bueno, que preparación lle tes ao coche? Tal cual saleu da Copa, que eu supoñía a Copa RMO, o motor tiña que ser de serie. O sea, 45 cabalos, ¿no? Sí. Cando eran novos. Va, bueno, claro, cando salían de fábrica, ¿no? Ahora tiene, Claro. ahora tiene 47. Ahora algún xa perdeu, ¿eh? Leva un colector e unha línea de escape e despois o que sí que me chamou a atención cando probei a primeira vez e sigue e choca un pouco é que a caixa de cambios, aínda que é de serie, montamos un grupo máis corto e o que fixo o grupo no seu día, os dentes ao ser dentes rectos, como se fose unha caixa de verdad de carreiras, fai moitísimo ruido aínda que non corro o coche, pero o ruido fai a caixa de cambios. Vale, o sea que vai como se tuviera un simulador, ¿no? Sí. Bueno, ahora ponen altavoces en los escapes en algunos Sí, coches, ¿eh? efectivamente, sí. Mira, que antes non me acordo de preguntarle a Iván, ¿quién te prepara el coche? O grupo de amigos. Eu son moi enfermo e me gusta miralo eu e, bueno, teño tres amigos máis aí. Pero eses amigos son mecánicos, entendo. Sí. De feito, o que me fixo o motor é un gran amigo que é mecánico, el que é un artista, el é o que fixo o motor e, bueno, pois eso, botou unha man tamén a montar o coche e eso, pero, pois, ahora o que son revisións e tal, como a mí me gusta facelo eu, aprender e non molestar aos demais, Falo ti. Pois bueno, facendo eu. Sí, usar o autoblocante, a caixa e esas cousas. E Moisés? Eu teño suerte que na aldea hai sitio para... Tes unha palleira? Sí, unha palleira Racing. Ahora, Palleira Racing. Botáronos os tractores e o que solía haber pa fora e ocupou no coche de correr. E bueno, eu fixen automoción e meu pai por sorte tamén de automoción e entre os dous Ah, acabara. Entre os dous imos... E tes elevador e todo? No, Foso, foso. Foso. Nin foso, pero bueno. Tampouco. A grúa do tractor. É rápido. Claro. Bueno, tendo o tractor levanto. Nos coches de correr eu sempre me quedo cos preparadores que hai por aí adiante. Os elevadores son escasos, traballan todo encima de borriquetas. Ah, claro. E si eles O fan así, dices, eu tamén, non? Tamén ten que valer así. Tamén se ten que dar feito así. Ves. Bueno, aparte que o Marbella casi entre dous, sí, casi o levanta. Sí. Pesa sempre por curiosidade o peso en todas as pruebas, inda que non me obligan. E na última parte que está moi ben repartidos os pesos, pesa co depósito casi cheo 755 kilos. Bueno, hai motos que pesan 300. Pouco máis. Sí, pero que bueno, o del está Claro, o teu está moi preparado, non? milimetrado. Claro, efectivamente. Mira, e de patrocinadores como andas, Iván? Pois a verdad, como pa facer slalom e tal, non... Hubo época na que buscaba, ahora levo o taller de catro amistades así máis tal, levo o taller no meu traballo. Sí. Que Que é? Como se chama? Taller Vamos Spa. facer un pouco de publicidade, non? Taller Spa. Onde está? No Río do Pozo, en Narón. En Río do Pozo, Narón. Levo eso, tuvo un bo nome, que é o como línea, me explica regular a amortiguación, e Jesús Pico, que é un amiguete aí tamén, e despois pintura ready, pero na catro, así. O sea, esto funciona todo a base de colegas. Sí, a verdade é que este ano non me podo queixar, tuve en suerte, tanto do taller como do resto, de dicir, oye, vas facer o rally, de acordo, avísame que sei que botar unha máis e che boto unha máis. Así dá gusto. Así dá gusto. A verdad, hubo aí, cando empecé no 2018, cando empecé así algo en serio, fixeron un dossier para intentar buscar patrocinadores e tal. Me agobiei bastante, dixen, joder, tío, sabes, hasta para pedir miseria, porque eu quero dicir, unha axuda me chega, sabes? Non valgo pa pedir, oye, fame falta 1500, sabes, unha cousa así. Reparto entre, non valgo, entonces, mira, pois o que me dé, Arreglas así. Sí, nos slalom vamos amañando ben, con os premios en metálico, os seis primeiros, entonces. Aquí en nos Rías Altas hai premios en metálico, Moisés? Aspiras a...? En principio non. Non. Non aspiras ou non hai? Creo que non hai, en principio tampouco aspiro a... Porque ti en que categoría vas? Vas no festival este que fan de... No, eu salgo no Campeonato de España en velocidade. Sí. Antes sí que salgo en pre-90. Antes sí que había, creo que foi hasta o ano pasado, facían, non sei se era só neste rally, se era no resto do campeonato, facían un trofeo que lle chamaban Fabricación Nacional, que era onde entraban os SEAT e sí. Era a única marca que era de fabricación nacional, e ahora este ano pois, non o fan, pero tampouco era un sitio que poidas optar, porque había os 124 que se todo vai ben. Xa, claro. Debían ganar. Debían ganar. Mira, fas máis carreiras ou só vas correr nesta? Este ano fixen Narón, vou facer ahora esta, e despois en diciembre, que foi unha experiencia que fomos o ano pasado, ao a Leiría, a Portugal, con Fran Mercedes, sí. E este ano imos ir os dous, eu Mercedes e eu Mercedes. Foi un trato espectacular. En Leiría? Sí, que de feito este fin de semana, creo que este fin de semana, se mal non me equivoco, hai fan o Leiría sobre rodas, sí. Que é unha como unha especie de motor. bono. Eu cando che aí nos talleres onde traballamos, levo un compañeiro que ten un amigo ferro, José Blanco. Cómese ben, cómese ben. Sí, está ben, Con C, tres Bs. Tres Bs. Sí, é que come de maravilla. Tres Bs. Tres Bs. E nada, despois levo a Paco. O sea, é da casa, é da casa, van traficando exactamente. E despois é Pedro Espósito, que está traballando uns anos. E a preparación de mecánica de teu pai vaise Sí. Pero levas aquí máis aquí como asistencia. Ten un compañeiro nestes últimos No, digo por si pa que sea de confianza, o sea que Sí, non hai porque, problema, claro, non hai problema. Non sei, en Piadela donde No escuchaba bien. Nada, así ahora lo cogemos en directo. Se nos quedó sin pila el alimentador. El problema era... Era de la pila de eso. Claro, como eso no avisa de que se queda sin batería, se Claro, corta. no se escucha, no se escucha. Era por eso. Vale. Bueno, ¿qué más? ¿Qué más te iba a preguntar? En Piadela, vale, en... No sé qué te iba a decir. Pasta de asistencia con Fran. Sí, Compartís... e máis, sí, e máis ven tamén de Ponferrada, ven Javi Ferrero. Ah, que foi o que presentaba o coche contigo efectivamente, no caserío de Tión. Presentámoslo este sábado. Sí. E ven Javi de Ponferrada, que xa sinto Antón con el, que é de aquí de Betanzos. Con que coche ven? Cun Mitsubishi Evo. Oh. Que eu espero, el, inda que el dicen que non, Que? eu espero que estean aí entre os cinco primeiros. Ah, pensei que dicía, espero darlle caña. No, al principio no, al principio no. Non querías, non? Non quería, non. Joder, Mitsubishi Evo, macho. E ademais teno Guapo, guapo. Inmaculado. Que tal foi a presentación? Ben, houbo xente e Pois eso é importante. Tuvemos boa respuesta nese sentido. Moi ben, fabuloso. Bueno, antes de terminar, non se me pode olvidar que el Dakar está a punto de... De caramelo. Non falta nada ya, casi Ya nada. nada. Y tenemos una buena noticia porque hay otro piloto gallego que va a correr el Dakar 2024, se llama Javier Campos, que ya ha recogido su flamante KTM en Anca Vigo. Y bueno, pues deciros que por ejemplo en el Hellas Race acabó quinto en la clase M3 y primer español que acabó en ese puesto. Cada vez tenemos más gallegos en el Dakar. Vosotros, por ejemplo, el Dakar lo seguís? ¿O es un...? O sea, os gusta, non os gusta? Xa o seguí máis de que o sigo. Sí. Sí, antes, vaya, miras así algo, pero tampouco... Antes chegaba a casa e dicía, Sí, oye, ahora do a ver, Dakar, sí, vou claro. ver, sabes? Pero bueno, ahora hoxe en día co tema de que tes todo no móvil, miras ao mellor, sabes? Xa, claro. Ese é De o problema. todas maneras, non tenemos tanta información como cuando estaba en Sudamérica. Sudamérica estabas Sí. prácticamente en los tramos todo el rato. Ahora ya cuesta más que llegue información. Hombre, a ver, hay mucha información, pero no es ese... Sí, é máis o flujo de información sí que é máis difícil de facelo chegar aquí. Eu que sí que vexo, por exemplo, no Dakar que se desvirtuou un pouco. Sí? Porque eu non sei se foi o ano pasado, nunha das últimas edicións, por exemplo, tan axustado está ahora que nunha das etapas que eran 400 km, 300 e pico, chegaron ao final entre o primeiro e o segundo con menos dun minuto de diferencia. Bueno, pero a ver, eso quere decir que hai igualdad. Sí. Eu que non vexo, por exemplo, é os temas dos eléctricos estos de Audi e toda. Pero Porque moito eléctrico, pero detrás non ves o compresor de gasoil que está... É que ao fin e ao cabo, por exemplo, eu o de Audi sí que vexo como unha araña bobos. Xa, Porque Levan un motor... Sí, é un motor que vai traballando seguido, é como se colles un generador e o zampas ao canteiro e tal no maletero. Efectivamente. E di, no, eu corro cun eléctrico. Tal cual, sí. Aparte el barullo que mete, eh? Sí, porque eu creo que, se mal non teño entendido, é iso, un motor prácticamente estacionario que traballa sempre ás mismas voltas e o que fai é cargar unhas baterías. Claro, é que lo que está haciendo es constantemente cargando lo que está desgastando. Eu que sí, por exemplo, fomos o ano pasado no tema dos eléctricos. O que creo que van un pouco por diante ao resto das competicións é no rallycross. Fomos o ano pasado ao Mundial de Rallycross e tuve unha suerte que explicaran alí un pouco Ah, sí? como iba o tema e sí que falta o tema da produción de energía, porque tiñan uns perros generadores alí que Xa, eso nunca sale na televisión. Claro. Eso nunca sale. Pero bueno, nos vídeos impresiona, eu Sí. vi vídeos, facían comparativas na salida. Nada, que A ver, sí, salida es A potencia. Eu sempre digo, poño de exemplo, un coche de Scalextric. Sí. Ti pos un coche, poñías un coche de Scalextric e dabas ao gatillo, Sí. e eso é instantáneo, sale como un misil. Claro. Pois é tal cual. O que non das conseguido nun coche Un con coche motor de de combustión, combustión. claro. Sí que falta que nós cando fomos primeiro salían os eléctricos e sí que botas en falta ese O ruido. o ruido, porque ao fin e ao cabo o único que notabas era Se nos queda un minuto. na parte de terra cando frenaban e iban rozando, era o único que notabas. O ruido que non facía, Sí. nada máis, non? Sí. Mira, diche por aquí David Peña, Moisés, sí que vamos a darle caña. Sí, ese é o meu copy. Como te copy. Bueno, Javier Maroño pregunta se é caña de herbas. Ese é un dos mecánicos que levo. É un dos mecánicos que levo. Non sei se vai ser caña de herbas ou de cal vai ser, pero Eu bueno. cerveza teño na nevera, está a enfriar na nevera da autocaravana. Sí. Así que Bueno, É unha invitación, non? Sí, efectivamente. A partir de aí, can, tal, tades, por supuesto. Estamos invitados. Bueno, tenemos que pasar por alí porque a xente de Caión Rally, que creo que tamén van a estar correndo cun BMW. Por cierto, dixéronme os de Caión Rally que tedes que estar acabar pronto o sábado pola tarde, porque recorda que tes que ir á boda de Sonia. Díxome Sonia, recórdalle no programa porque ten que salir rápido, que ás 5 ten que estar na boda. O sea que equipo Caión Rally, xa o sabes. Tomar nota, eh. Toma boa nota. Bueno, Moisés, Iván, moitísimas gracias por acompañarnos. Pasou, mira, unha hora prácticamente, sí. Ahora vamos a degustar a tortilla. De dónde? Portomar, na Palloza. Sí, que nos vamos a tomar. Eu creo que Sí, que nos vamos. Sí, Marta, dime. Ai, sí, Es verdad que hoy trajemos la barra de la panadería Carré. Mañana ya te diré si está rico o no. Bueno, dale música que nos vamos. Leti, chao, eh. Un placer que nos acompañaras aí con Marta. Abur, chao, Leti. ¿Ves como que al final conseguimos que hablara? Bueno. Dale caña, Marta, que nos vamos. Vamos a hacer una cosa, porque nosotros, la gente ahora no está escuchando la música. Claro, la gente ahora ya no escucha la música, No escucha la música, les vamos a decir adiós. Eso. Decimos adiós. Oye, tenéis que perdonar por ese fallo de alimentación de nuestro... Las pilas, Las pilas. Es que hay que traer unos de gasolina, joder. Las pilas, exactamente. Si fuera de gasolina no había problema, que pitaba la reserva y ya está. Pero este encima no pita nada, ni avisa de que se queda sin batería y nos dejó ahí un poco mangados. Pero bueno, Y ahora mañana, vamos a que salude la otra parte. Efectivamente. Mañana colgamos el audio, con lo cual el que lo quiera escuchar bien por la frecuencia modulada, que grabó todo perfecto, ahí no hay problema, entonces lo colgamos A aí ver, para oh. que lo podáis. A ver, oh, sóltalle, aflóxalle de abaixo. Aflóxalle de abaixo e xa está. Ahí está. Fora. Ahí está. ¡Hala, Martiña! Adiós. Ahí. Qué bien lo pasan las dos, qué bien lo pasan las dos. Además, encima, a ver tú dónde ves un programa que el técnico tenga acompañante. Es que esto es lo más. Y tortilla. Y tortilla. Y tortilla, ¿eh? Efectivamente, y tortilla. A la gente. Bueno. Nos vemos el jueves. Jueves que viene, más. Chao. No sé si mejor, pero bueno, más, seguro que sí. Seguro que sí, ¿eh? Hala, abur. Y suerte a Moisés, ¿eh? Gracias. Que mira, Eso hoy está es. muy contento. A ver, a ver, A ver, a o sábado ver, mediodía. boa tarde, cómo está la cosa. Bueno, va a estar contento porque, a ver, vas a disfrutar y pasarlo bien. É do que se trata. Es de lo que se trata. Venga. Y en la Laracha.